Steven leva dende ben pequeno camiñando polas rúas de Newark. Os seus pais chegaron aquí buscando traballo e el criouse e fixo a súa vida nesta zona de Nova Jersey. Un bo coñecedor de toda a comunidade galega asentada na cidade, desenvolveu múltiples negocios, nalgún deles deixando unha boa pegada da nosa terra. Steven? Hola. Hola. Que tal? Encantada. Igualmente. A miña familia é de Cerdedo Cotavade, pero eu levo aquí casi toda a vida. Aquí, no corazón galego, pero tamén teño a parte americana. En 2005 abrí este local moi bonito que se chama Mampou Tapas. Unha de mis favoritas uvas, la mencía. Eduardo, atopar un mencía por aquí? É bastante fácil. Hoxe en día os viños españoles están como os gallegos, espallados por todo Estados Unidos. Hola, Toni. Hola, buenas, Alba. Eu son Alba. Encantado. Encantada. Igualmente. Tamén de orixe galega? Sí. Sí. Orensano. Hay como 70 y pico restaurantes aquí en la sección de Ironbound que son españoles y portugueses y tal, pero Steve fue el primero para introducir la concepción de solamente tapas. Tiveche a inspiración, por suposto, en España, ¿no? Claro que sí. Todo, claro. Estaba con miña muller, estábamos en Pamplona e entramos a un bar de pinchos. Eu quedei, dixen, no, isto como plan marketing en Estados Unidos ten que funcionar de maravilla. Aquí hacemos espectáculos de flamenco, shows de música tradicional Galicia, y la mayoría de los clientes son americanos. E ao final é unha maneira de achegar todas as culturas de España aos americanos, que é o vosso público. Ah, exactamente, sí. Non todo o mundo ten o privilexio de entrar no edificio do goberno local da cidade, pero Steven ten vos amigos que nos deixan ir botar un ollo. Os galegos sempre soubemos entendernos ben cos portugueses. Hola, Ricky. Ricky, good, moi ben. Encantada. Welcome to Newark. Estamos no City Hall de Newark, um edifício antigo. Começaram a construir em 1902. Newark é a terceira cidade mais antiga dos Estados Unidos. Ali temos à esquerda o primeiro alcalde afroamericano de Newark. Isto era o que quería preguntar. Realmente vos, galegos e portugueses, relacionadesvos muitísimo aquí en Newark. Tedes como unha cultura común, non? Moi común. É unha relación de respeto e de moito cariño. Os galegos souberam abraçar os portugueses. Daquela, Concello Municipal, onde estamos entrando agora? Ok, aqui estamos a entrar na parte mais importante do governo da cidade de Newark. São legisladores que legislam e criam as leis que regem a cidade de Newark. Há 9, 3 latinos, 1 luso-americano e 5 afro-americanos, que representam a demografia do país. Claro, representa a multiculturalidade. Por exemplo, no bairro Leste, onde está Michael Silva, está lá a maior comunidade da Galícia. O tecido empresarial galego em Newark é muito importante. É dicir que aquí no Concello tamén se ten en conta o peso dos galegos aquí na comunidade. Moito. Antes do evento deportivo do día, camiñamos polas rúas da cidade con Steven, que nos conta como comezaron os seus pais aquí e a importancia das redes entre galegos para axudarse uns aos outros. Aquí compraron a tienda que se chamaba Nosa Terra. Que vendían na nosa terra? Bueno, de todo. Botas, zapatos, ropa, hilo, tela para las mujeres, todo lo que te pensabas que podías comprar, eso era como un mini Amazon de su tiempo. Casi 40 anos estuvemos aquí. E foi un punto de encuentro da ciudad cuando veo a inmigración portuguesa. Mamá e papá pues, estaban aquí para axudar no que podían. E mesmo hoxe en día, as persoas que teñen a edad miña xa son os fillos desas persoas e me encuentran de vez en cuando e me dicen que tengo memorias tan boas dos teus pais, claro, porque cando viñemos para cá
íbamos sempre a comprar a nosa terra, Crecín acá, estuve casi toda a vida aquí, pero estuve sempre rodeado dos gallegos, sempre rodeado da nosa cultura, e entonces, cando vou para España, é como que, se salgo de aquí e vou para lá, é que como nunca marchei. Aquí me sinto como se estuvera lá. Bueno, para a familia en Pontevedra, en Madrid, en Barcelona, sabedes quen sodes, os mando un aperto grande e os echo moito de menos. Pois veña, despedimos así entón. Chao, chao. Dios. E agora sí, Steven tiña que marchar, pero Alba non podía deixar pasar a ocasión de ver un partido dos Devils, o equipo de hóquei sobre xeo da cidade. Imos coa quiniela de latitude galega de Steven. Se falamos de gastronomía, entre Cerdedo e Nova Jersey, con cal quedas? Además, a de Cerdedo, por favor. Onde están mellor os prezos? Eso nin se fala, os da lá. Sin duda. E para a festa que elixes? Bueno, eso podemos dividilas a medios. Hai boas festas nos dous sitios. Onde notas que a xente é máis hospitalaria? Bueno, vanme crucificar, pero a da lá. Onde hai mellor humor? Definitivamente o galego. E por último, que clima prefires? Bueno, eso depende. En inverno prefiro daqui, porque me gusta esquiar e vou esquiar. Alá voume mollar.